Dende hai varias semanas estánse a executar os traballos de reordenación do Paseo das Carolinas e da contorna do Parque García Ballón. Esta mañá o delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, quixo coñecer de preto a marcha da actuación, que permitirá rematar coa renovación integral da fachada marítima da cidade, despois da mellora do malecón, realizada xa o pasado ano. Que va a permitir, primero, darle un aspecto urbano a toda esta zona que tenemos aquí a nuestra espalda, que ahora mismo, pues como todos pueden observar, no tiene ese aspecto urbano. Va a permitir mejorar el espacio de los viandantes, va a permitir ampliar ese espacio, eliminar obstáculos, va a incrementar también la superficie verde, va a incorporar o va a permitir que se unan el carril bici, proporcionando a toda esta zona un carril bici que una con el ya existente, dándole continuidad y permitiendo que se pueda pues circular muchos kilómetros a través de ese carril. Y en definitiva lo que va a hacer es mejorar toda la fachada marítima de la vía. O alcalde Manuel Ruiz agradeceu o investimento realizado pola Xunta nesta actuación, destacando que suporá para a cidade na busca dese proxecto humanizador. Eu creo que vai a ser de novo uniformar o que é a fachada marítima, dotar tamén de máis zona verde, de outro, pois creo que mensaxe a xente que entra no concello por esta avenida, non? De que aquí levamos unha, digamos, un programa que todo o mundo ten que saber que isto non se detén e que os vehículos tarde ou temprano pois van a ter que ocupar o espacio que o peatón deixe de usar como preferencia nas accións municipales, non? Ademais, o rexedor aproveitou a visita do delegado para porlle ao corrente de outros proxectos de carácter autonómico que a Xunta ten en marcha no concello, como é o caso do proxecto de acondicionamento da AC305, o seu paso por Palmeira ou a futura variante, entre outros.